Unha traballadora do Servizo de Axuda ao Fogar foi asasinada en Porriño un día despois de denunciar o seu acoso. Teresa, auxiliar do SAF, tentou evitar o perigo, pero o sistema non a protexeu. O martes 29 de xullo, pola mañá, Teresa de Jesús González, veciña de Mos, de 48 anos, foi asesinada violentamente en Atios, mentres, como cada día, atendía un domicilio dunha usuaria. Un día antes, Teresa denunciou un acoso sexual por parte do marido da usuaria e pediu renunciar ao servizo. A empresa Aralia, que seguro que vos soa, sabía da situación, pero insistiu en que acudise a traballar porque tiña unha función social. Hoxe falamos de Teresa, pero falamos de todas as traballadoras do SAF. Un colectivo que coida as nosas persoas maiores e vulnerables, pero que traballa en condicións de desprotección total. As agresións, tocamentos e malos tratos están normalizados neste traballo. E as empresas dinlles que deben enfrontarse soas a esas situacións. As traballadoras do SAF non son invisibles, non son escravas, non son prescindibles. As persoas que coidan precisan garantías, políticas e protocolos de seguridade. Son persoas, son traballadoras que merecen condicións dignas e seguras. Basta xa de precariedade.